Moi boas a todos e a todas e benvidos ao Eu Son Camariñas. Hoxe desprazámonos ata Camelle para falar cunha rapaza de aquí que nos axudará a entender como funciona a avogacía e en que nos pode axudar no noso día a día. Falará con nós sobre a emancipación da xente nova e como iniciar un novo negocio. Hoxe con todos nós, Lucía Baña. En primer lugar, pois, bons días, gracias por estar con nós hoxe, Lucía. Estamos aquí un poquinho no teu despacho, na zona do teu traballo. Estamos en frente a un edificio que ten que ver co que ti faz, non? Sí, este é o Tribunal Superior de Justicia de Galicia, o Palacio de Justicia. Xa se vía que era algo importante por as estatuas e demais. Sí, a verdade é que sí. Entonces, nós estamos acostumbrados, nós os que vamos ver o programa, o que estamos facendo, a ver os abogados, claro, nas películas. Un poquinho ese Hollywood aí, grandilocuente, dando discursos ao final, casi que se arrancan aí a camisa, pero eu supoño que isto non terá moito que ver ca realidade. Hasta que punto está relacionado con esta visión que temos todos, que é realmente ser abogado no día a día? A ver, sí que é certo que nas películas, nas series, en general na televisión, vendes a imagen de abogado como pois, o típico defensor dun asesino, o típico, bueno, crimen, un pouco película, non? Pero a realidade é outra totalmente distinta. Por unha parte temos que non todo o mundo que estudia Dereito é abogado, e por outra parte que non por ser abogado necesariamente tes que levar temas penales deste tipo, temas de película, non, por así decirlo. Hai compañeros que levan temas laborales, temas de dereito mercantil, de dereito administrativo. Eu, por exemplo, levo un montón de asuntos de familia, de un divorcio, unha liquidación de sociedade. Son un pouco máis aburridos, pero son a realidade. Bueno, máis aburridos depende do que che guste. Eu non levo temas, sempre me preguntan todo o mundo, bueno, pero és capaz de defender a un asesino? Pois non por ser abogado tes que defender a un asesino, nin levar este tipo de delitos como tal. Hai moitas ramas do dereito, e tantas ramas como asuntos, cada asunto é un mundo. Entonces, por aclarar, así, especificamente ti, no teu día a día, que é o que faz, máis ou menos? Así, un pequeno resumen do que sería un día normal na tua vida.
Pois o meu día a día aquí no despacho, a verdade é que ten diversidade de cousas que facer. Non sempre é o que che comentaba antes, non sempre imos a juicio, nin defendemos un asesino, senón que facemos moitas outras cousas. A veces tes que facer incluso como de psicólogo ou de todo, porque claro, ven o cliente, exponche o problema, ti tes que mirar as posibles solucións, estudiar o tema, comprobar que a normativa non está actualizada, non foi derogada, nin nada polo estilo, e despois xa decidir si iniciar ou non un procedimento judicial, cando aínda está sin empezar. A veces, ao mellor xa está empezado, o cliente traecho e ti tens que dar resposta a eso, hai un montón de variedade. É que cada caso é totalmente distinto a outro, incluso se é do mismo tema, sabes? Eu, por exemplo, podo levar 10 divorcios que ningún dos divorcios se vai a tramitar igualmente como o anterior. Cada caso é un mundo. E o meu traballo aquí consiste en ir adaptando cada asunto concreto á realidade que necesite cursar. Entón, polo que me dis, un pouco tamén eres asesora, máis que... Porque é eso, que asociamos moito a unha imagen que é ali no juicio e tal, pero hai sempre un procedimento previo que é o que dedicas maior tempo, non? Vale. Entón, a miña segunda pregunta vai un pouco en torno a isto, non? Porque a quitar un pouco o mito do que ven sendo a abogacía. Detrás dese mito hai como unha carga moi negativa, que é que parece como que non tedes escrúpulos, que parece que tedes que defender a xente a toda costa. E o que te pregunto é... Cuidado que se me fui. Entón, a pregunta é: ti crees que isto é solo da gran pantalla ou que hai algo de verdade? Como funciona? Pois eu creo que en parte sí, que se debe á gran pantalla, a verdad. Eu non discuto nin nego que haxa compañeiros que bueno, pois ao mellor non teñen escrúpulos, por así dicilo comúnmente, non? Pero sí creo que existe unha maioría de compañeros superprofesionales que o fan, o sea, xa non é que actúen correctamente no ámbito profesional, sino que o fan con boa fe e que non é verdade iso de que non temos escrúpulos. Ao menos eu así o intento facer no meu traballo, eu penso sempre, única e exclusivamente no meu cliente. A gran pantalla, pois sí, estamos acostumbrados a que a sociedade nos venda a figura de abogado como picapleitos, como interesado, como que só quere cobrar unha minuta. Todos recordamos cando vimos Mareas Vivas, que é a serie da nosa infancia, non? Donde aí Carlos Blanco facía o papel de abogado interesado, que incitaba ao pleito, que estaba constantemente, pois demanda, ou pois denuncio, pois podes sacar un non sei que, non sei quando. Bueno, que existirán compañeros así? Pois mira, pode que exista unha minoría, non o vamos negar, pero eu creo que como en todas as profesións pasa un pouco tamén cos periodistas, non? Se estamos constantemente bombardeando a sociedade con telebasura e con personas, o sea, con periodistas que realmente dan unha imagen non moi boa da profesión en sí, pois acabamos por pensar que os periodistas son todos malos. Non é así. Eu creo que hai periodistas superprofesionales, abogados superprofesionales e que a figura de abogado sin escrúpulos se debe en parte a esa imagen que nos vende a sociedade. Isto pasa un pouco como con todo, non? Sempre acostumbramos a falar do malo, da cara triste de todo. Sí, ao final é o máis visible. É un pouco o que queda na retina da xente. Claro, o bo é como que xa é o que tens que ser. Claro. Entón, o malo... Ao final pecamos un poquinho en todo, esa é a verdade. Claro. E despois na nosa profesión tamén pasa que, por exemplo, se ti perdes, a culpa é do abogado, pero se ti ganas, xa tiñas a razón. Non, é que eu ganei porque xa tiña que ganar. Non, perdín por culpa do abogado. Non, a ver, ao final, cada caso... Sí, eso tamén é algo que está no imaginario da gran pantalla. Claro. Eu xa che digo, ao mellor, sí que existen compañeiros sin escrúpulos, pero creo que non por ser a profesión da abogacía en sí, senón que en todo, ao mellor hai un carniceiro, un frutero ou un albañil sin escrúpulos, pode ser tamén, non? Isto está aí. Bueno, eu quero pensar e creo realmente que a gran maioría de profesionales, tanto do ámbito jurídico como do resto dos ámbitos aquí, son profesionales. Entón, o que nos dixe ao final é que
dentro da avogacía pois hai personas. Dentro desas personas hai de todo, digamos, como en todo, vamos. O que sí, faxenche esta pregunta porque vexo que ao mellor é unha profesión na que se pode dar máis casos no que haxa un conflito pois de valores éticos ou morales pola túa parte, de forma personal, co que vería sendo o que dis ti, non? Pois ti tens que defender a unha persona ante un juicio. Entonces, en caso de haber conflito, que digamos, personal co traballo, ti, non sei se te pasou alguna vez, pero como farías ou como fixestes para afrontar esa situación? Bueno, a ver, aquí temos que diferenciar dúas cousas, vale? Eu, por exemplo, o que fago é unha cousa é a túa vida profesional e outra é a túa vida personal, vale? Eu en ocasións non estou de acordo, por exemplo, con certos planteamientos dos meus clientes ou certas formas de ver a vida. Pero eu, como profesional, non podo impoñerlle aos meus clientes como gestionar un problema, como gestionar unha situación. Non podo nin debo. Por exemplo, Vítor, ti se eres médico e che entra un asesino ou un delincuente, unha mala persona, por dicilo así, entre ti e eu, de urgencia, ti tes que operalo, porque ti tes que pensar como profesional, non podes pensar como persona, ni siquiera xuzgar a esa persona. A min pasa o mismo. Eu, cando veñen os meus clientes, eu teño que asesoralos jurídicamente. Eu non podo impoñerlle ao meu cliente a miña forma de ver a vida, nin os meus valores. Eu, ao mellor, podo discrepar contigo. Ti vas ao meu despacho e disme, Lucía, teño este problema. Foi porque eu fixen isto, ahora teño estas consecuencias. Eu podoche asesorar jurídicamente, pero non che podo dicir, Vítor, como fixestes isto, Vítor, non che podo xuzgar nunca, sabes? Baixo ningún concepto. Eu teño que dar a miña axuda profesional, non impoñer os meus valores. Nin tampouco podo permitir que me afecte esa, como diste, falta de ética. Non é unha falta de ética, é o meu traballo. Eu se teño un cliente co que discrepo en como está gestionando a súa situación, pero el decide gestionar así e seguir por esas vías, eu teño que respetar a súa decisión. E como logras que non te afecte? Porque esa é a parte complicada, non, de isto. Pois é super complicado, a verdade, é moi complicado, porque bueno, ti efectivamente estás tratando co tema en sí e vívelo. Ti estás co cliente, estás co asunto, estás co problema, e se realmente eres un bo profesional, involúcraste de verdade. É moi complicado diferenciar o profesional do ético e moral, pero é super necesario, tan complicado como necesario e imprescindible. Senón, vamos, xa non é solo que fixese mal o traballo, senón que me afectaría a nivel personal. Eu, cando entro nun juicio, poño a toga, eu son Lucía abogada, eu non podo ser Lucía persona e contarlle ao juez que ao mellor eu discrepo con certas cousas. O que entendo é que canto maior sea o conflito moral, maior será a recompensa económica, non? Ou algo así. Entonces, eso que asociamos moitas veces de o abogado chungo, por así dicilo, que sabe que está facendo mal ou que sea, tamén nos asociamos ca pasta, non? Eu entendo que ti máis ben é outro tipo de situacións, non? Bueno, o que comentas de o abogado que sabe que o está facendo mal, xa non é así, porque realmente non o está facendo mal, está o facendo ben. Está facendo mal a nivel moral, digamos, ou ético. Pero a nivel moral e ético tampouco, porque realmente unha persona non é culpable hasta que se demostre o contrario. Se vivimos nun estado garantista, cunhas normas e uns dereitos básicos e fundamentales, temos que garantir un procedimento desde o inicio hasta o final. Non hai ningún abogado que o tea facendo mal, aínda que teñamos casi a certeza de que esa persona sea culpable. Esa persona podemos ter casi a certeza, pero é casi, non é culpable. Se o procedimento dura 2 anos e a persona non se demostra ser culpable hasta pasados eses 2 anos, o abogado non está facendo nada malo, ao contrario, o abogado está defendendo uns dereitos básicos e fundamentales dunha persona que recordo que houve moitísimos casos, tanto en España como en outros países, de persoas que foron condenadas sin ser culpables. Eso é o que temos que evitar. Sí, hai un libro de Nacho Carretero Efectivamente. Estaba no corredor da morte. Efectivamente. Pero, de todos modos, sendo máis específico, e se te a certeza, é dicir, se che ven un cliente e che di, son culpable. Bueno, Vítor, despois tamén sempre queda, se ti, por exemplo, agora ves o meu despacho e me dis, Lucía, fixen isto, e isto é unha auténtica atrocidade, eu podo non levar o caso.
podo renunciar a ese caso. Eu, a non ser que estés no turno. Pero, bueno, eu, por exemplo, ahora mesmo non estou no turno de oficio, solo traballo como abogada privada, bueno, en particular, e se tiveses un tamén, e me dis, Lucía, fixen isto, eu podo dixerche, bueno, Víctor, pois, evidentemente, respetando o secreto profesional, eu non podo contar o que ti me acabas de dixir a mí, eu respeto o meu deber de secreto profesional, pero podo renunciar a levar o teu asunto. Prevalesería a moral personal antes... Bueno, ou ética, ou mellor Claro. non me vexo profesionalmente pois motivada para defender ese asunto. Claro, eu tamén estou poñendo nun caso que sería complicado, non? Canto menos. Entón, aí non podería separar a túa vida personal e moral da ética profesional, entón, podes poder renunciar, sempre que desadaptado. O que vexo é que, bueno, cambiando un pouquinho de tema, para poder seguir entendendo este funcionamento dos abogados, que vexo que estamos aquí nun sitio no que hai varios despachos. E eso recorda un pouco tamén unha palabra que sabes que estamos moi influenciados pola gran pantalla, que é eso de bufete, eu quería saber un pouco como funcionan estes, que son realmente os bufetes, e ti traballas con un, é necesario traballar, asociarse desta maneira. Bueno, a ver, para facer unha aclaración do que falamos antes, e enlazando un pouco co que falábamos ao principio da... Previamente, vamos previo. Exacto, previamente. Non, é que a min nunca se me dou o suposto que distide: hola, acabo de matar a unha persona, necesito que me defendas. Isto é algo que está como comúnmente moi, non sei, pensas no abogado, pensas nese escenario como tal, pero é que eu estou convencida de que hai compañeros de que ao mellor levan 20 anos exercendo e nunca se lle planteou este escenario. Estes son supostos concretos que a sociedade pensa que nós vivimos día a día, pero non é así. A mí nunca se me planteou ese escenario. É moi raro, é pouco habitual. E en caso de que suceda, ese tipo de persoas acuden a un abogado especialista en dereito penal. Eu non levo dereito penal. Enlazando tamén con esta pregunta que me acabas de facer ahora mismo, pois non necesariamente para ser abogado é imprescindible estar nun bufet como este. Eu ahora mismo comparto despacho con estes dous compañeiros, con Diego e con Mercedes, e estou super contenta porque creo, sí que é certo que en equipo as cousas funcionan mellor porque te podes complementar. Eles podenme axudar en certas cousas e eu podolle asesorar a eles noutras. Ao final, se ahora mesmo, por exemplo, non estivésemos nosos tres aquí, ti entrevistándome, eu facendo a entrevista e Diego gravando, pois non sería posible a entrevista. E no despacho pasa un pouco o mesmo. Eu creo que cantos máis sumemos, mellor, máis nos aportamos e máis nos complementamos. Pero en absoluto é necesario. Eu podería ir ahora a Camelle, montar o meu despacho ou a Camariñas e ser unha abogada autónoma por conta propia con un despacho único e exclusivo para ti, cos teus clientes. Entón, polo que me estás dicindo, eu entendo que un bufete é así como unha asociación de abogados, simplemente. Un sitio onde vos reunides e traballades de forma conjunta, quero dicir. Bueno, a ver, nós aquí os tres somos abogados por conta propia, vale? Os tres somos abogados autónomos que temos os nosos clientes e compartimos o despacho en sí, vale? Isto axúdanos non só a nivel profesional a hora de levar os casos, senón tamén a hora de compartir o local, de compartir o espacio e de compartir o día a día en sí. Non somos autónomos, como ben che estaba comentando, e despois complementámonos. Pero si é eso, non? Un bufete si é... Un bufete, a ver, pode haber, hai despachos, hai bufetes que funcionan como empresas, e non como funcionamos nós. Nós somos autónomos. Outros bufetes, pois é unha empresa, hai como en todas as empresas, hai un directivo, e despois hai uns empleados ou hai uns socios directivos, como igual cas empresas. A diversidade. Claro, é que hai tanta, era o que che comentaba antes cos asuntos, hai tanta diversidade de despachos como abogados. Bueno, como ves, insisto nesto de que eu personalmente vexome que están bastante despistados cos abogados. Hai moita imagen, non, sobre vós, que vexo que é irreal. Entón, pois fago as preguntas un pouco para aclararlo. Eu creo que unha pregunta moi importante é si realmente a xente sabe cando ten que acudir a vós e cales son os motivos para acudir a un abogado.
Pois mira, eu realmente penso que na maioría dos casos non saben cando teñen que acudir, porque acuden cando xa realmente teñen o problema en sí, que a ver, que é normal, o sea, é normal que se che denuncian ou ti queres iniciar un procedimento, acudas ao abogado, pero a veces é necesario tamén un bo asesoramento previo para evitar futuros problemas maiores a nivel judicial e a nivel personal, que moitas veces os asuntos jurídicos pasan factura a nivel personal e emocional. Sí que é certo que agora a xente nova intenta, ou ao menos eu así o vexo nos meus clientes, asesorarse antes, o cal considero fantástico, o sea, considero que lle pode beneficiar un montón. Non tens que esperar a divorciarte e ter un gran problema ca liquidación de gananciales se podes, por exemplo, previamente facer unha separación de bienes, se queres. Isto é, claro, Sí, isto, claro, sempre... Claro, isto é se queres, isto é como dir ao psicólogo, non? A veces imos ao psicólogo cando nos dá un ataque de ansiedade ou cando nos morre unha persona, cando estamos no momento máis complicado. Pero isto podes evitar, podes ir ao psicólogo habitualmente, podes ir o mismo co abogado, se ti tes ou crees que vas ter un problema e o podes evitar, pois podes te asesorar. Oye, como podo facer para prevenir que me pase isto? E realmente... Vexo que a palabra aquí importante é asesorar, porque xa nos dixestes antes que no teu día a día Claro. moitas veces é simplemente asesorar. Claro. É dicir, un asesoramento bo Claro. podenos evitar problemas grandes. Efectivamente, eu, pois, por poñerche un exemplo, a semana pasada un cliente meu díxome: oye, creo que podo nun futuro ter un problema con isto. Como o ves? Dixen, bueno, pois estudiamos o tema, fagoche un dictamen jurídico, miramos a ver cales son os pros, cales son os contras, e como podería resolverse ou, máis ben, prevenirse. Claro. Resolver o problema antes de que surja realmente. Prevenir o problema, exacto, efectivamente, asesorar, non todo no despacho é ir a juicio, é ir a discutir ca parte contraria. A veces un bo asesoramento prevén todo eso, e aí está a boa fe tamén da profesión, que desa non se fala, sempre se fala da mala, sempre se fala de ir a juicio, sempre se fala da falta de escrúpulos, pero a veces a min pásame, eu consigo preveirlle problemas a algúns clientes e a veces resolverlle antes de entrar ao xuzgado, e iso dá unha satisfacción enorme, tanto profesional como ética e moralmente. Entón, como última pregunta aquí neste despacho, eu queria che facer unha... É dicir, ti acabas nos de dicir que tú has un cliente que che preguntou, pero poderías nos dicir algún caso específico no que ese tipo de asesoramiento, ese tipo de previsión, pois pode aforrarlle a calquera persona, non? Que nos estea vendo, e que lle sirva como exemplo de, pois, se fixera isto, podo evitar problemas a futuro. Bueno, a ver, ejemplos, casos concretos, poderíache contar un montón de diferentes ámbitos, non? Sin nombres. No, evidentemente sin nombres, non? Sin nombres. Desde como prevenir, pois, despois problemas de matrimonio, cun bo asesoramento previo, e unhas contas claras, tanto económica como no resto de propiedades e tal, hasta, pois, por exemplo, contocho desta semana, a modo de anécdotas, se queres un exemplo, contocho. Pois esta semana encargáronme un dictamen jurídico que é máis menos un informe donde se expoñan a normativa e as obrigacións de instalar un ascensor nun edificio. Vale? Este é un exemplo moi típico. Compramos un piso nun edificio que non ten ascensor, ou temos un piso, ou temos alquilado. Bueno, en calquer caso, queremos que se instale o ascensor. Que pasa? Habitualmente, sempre hai alguén que non quere instalar o ascensor. Sí, na comunidade de veciños. Claro, na comunidade de veciños é como na sociedade, sempre vai haber xente que pense dunha forma e xente que pense doutra. Que pasa? Que despois veñen os problemas. Se o problema se agranda e non se chega a ningún tipo de acuerdo, acaba no xuzgado, como co resto das cousas que che estaba comentando, como con divorcio, como con calquer outro conflicto. Podemos evitalo cun bo asesoramento. Oye, eu quero instalar o ascensor. Vaise celebrar unha xunta de propietarios. Lucía, dime se realmente temos dereito ou non de instalar o ascensor, dime cales son os pros, dime cales son os contras, e, en definitiva, asesórame jurídicamente para eu acudir a esa xunta e expoñer os meus criterios. Vale. A veces, cando a outra parte
Imagínate que ti non queres instalar o ascensor, Víctor. Ti dis, non quero, porque vives no baixo ou porque vives no primeiro. Eu vivo no ático. Se eu che digo, Víctor, é que o ascensor vaise instalar realmente, porque esta normativa di que se existe, pois imagínate unha persona cunha discapacidade, unha persona con 90 anos, unha persona con dificultades, a jurisprudencia é clara. Entonces, vai favorecer, no momento en que haxa unha sentencia judicial, vaise a dar viabilidade a esa instalación do ascensor. Ao mellor, se a ti cho expoño, evidentemente, educadamente e de forma fundamentada jurídicamente, igual ti o ves desde outra perspectiva. Pero se xa empezamos desde unha perspectiva, non, eu quero o ascensor, pois eu non, pois eu vou a juicio, pois eu teño un abogado, pois eu teño outro, vamos ao xuzgado a ver que dita. Ao final, un bo asesoramento pode previr todo eso. Non sei se me explico. Sí, claro, podenos aforrar moitos problemas. Claro. O que quere como o que non quere. Claro, porque ao mellor o que non quere, realmente non quere, pero ten que saber que ao mellor vai ter que ceder ou non, A ver, isto eu falo dun caso concreto onde realmente creo que si hai obligación de instalar o ascensor. Hai outros supostos nos que non. Tampouco vamos agora a dicir que se instalan ascensores sempre. Non, hai casos nos que sí, hai casos nos que non. Pero ti podes vir a xunta a mí e dicirme neste edificio concreto, Lucía, eu quero o ascensor. Ou non o quero. Imagínate que me ves ca outra postura. Me dis, Lucía, mira, eu non o quero. Teño garantías de que se vai despois a resolver na sentencia de que non se vai instalar o ascensor? Pois, oi, mirámolo, estudiámolo, asesorámolo e evitamos un futuro problema que che poda repercutir de forma considerable, tanto económica como personalmente. Isto implica un bon funcionamento da justicia, que moitas veces dicimos, a justicia funciona moi lenta, funciona moi mal. Un pouco mellor tamén se podería evitar se a xente fora consciente de que este asesoramiento mellor non nos leva a juicio. Habría menos juicios e funcionaría todo mellor, non? Efectivamente, moitísimas veces podemos evitar chegar ao xuzgado e ter un procedimento judicial como tal con un bo asesoramento. Efectivamente, de feito, agora está ao día o tema da mediación e de outras formas alternativas de resolver os conflitos que non impliquen acudir á última instancia que sería a judicial. Eu son consciente de que hai moitísimos casos nos que non hai outra opción e así se ten que cursar o proceso, pero tamén creo que hai unha amplia maioría de asuntos que se poden evitar con un bo asesoramento e gran voluntad das partes, evidentemente. Bueno, moitísimas gracias a vos, os dous, a ti, Víctor, por facerme a entrevista e a Diego por gravarme. Para min é todo un placer que teades aquí comigo no despacho, poder enseñarvos o sitio onde traballo, a profesión a que me dedico e o meu día a día. É todo un placer. Volvemos a Camelle, despois de estar un pouquiño ali na Coruña, un pouquiño de nada, que é o teu centro de traballo, entón agora volvemos aquí ao teu sitio onde te relajas, supoño. Pois sí. Bueno, as vistas do despacho son impresionantes, pero como estas, ningunhas. Discutible. Pero, más que discutible. Entón, a primeira pregunta que che quería facer co tema este de independizarse é como che está indo, en realidad, porque ti levas menos dun ano, creo, non? Sí, bueno, ahora levo exactamente un ano e medio, aproximadamente, un ano e pico. Para estar empezando están vindo bastante ben, a verdade, eu estou super contenta cos meus inicios na profesión e sobre todo por poder empezar no meu, claro, porque é complicado, bueno, ti xa sabes, agora que tal e como está a cousa, poder xa de cheo empezar na profesión que a ti che gusta e cobrando uns honorarios polo menos mínimos e decentes, porque existe un problema de precariedade total e absoluto, claro. Claro, que eu pregunto un pouco por eso, porque poño a vista atrás
Bueno, eu teño moitos compañeiros que tamén estudiaron a mellor a carreira conmigo, además, e falaban pois, que somos como unha generación das crisis. Primeiro viñenos a crisis cando estábamos estudiando, despois veo outra crisis aí máis pequena, pero bueno, ahora ven a do coronavirus, parece casi como que estamos normalizando que estar nesta precariedade, neste sistema que nos empuja cara abaixo. Sí que é certo que xa antes do coronavirus xa existía a precariedade, porque xa ti sábelo, temos compañeiros que estudiaron unha carreira, un máster, fixeron unhas prácticas e despois non encontran traballo do seu. Isto xa pasaba antes da pandemia. Agora que a pandemia parece ser que empeorou. Entonces isto, claro, leva a profesionales estar realmente desmotivados, porque cando acabas de estudiar, o primeiro que queres e estás deseando é traballar. E sobre todo do teu, non? E isto sí que crea desmotivación, descontento e bueno, problemas incluso de ansiedade, de desmotivación, de frustración que desencadenan nun descontento social. Sí, porque en realidad o tema está ben que saques o tema da ansiedade porque estáse demostrando que, sobre todo na xente nova, está crecendo. Totalmente. Na nosa generación é un problema. E vémolo a menudo en xente, eu, por exemplo, vexo en xente cercana. É un tema que se debería tocar e tratar máis. Bueno, eses son temas complicados, deixámonos para outro día, a verdad. O que se trata moito neste programa é de... Bueno, por exemplo, o teu caso, ti estás traballando na Coruña, pero poderías traballar tamén aquí en Camelle, porque eso interesanos moito, non? Este programa un pouco reclamo a eso, a reivindicar traballar aquí, nesta zona, a darlle vida. Entón, ti poderías traballar en Camelle, do teu? Bueno, a ver, sí que é certo que eu podería traballar desde Camelle, en Camelle, e traballo en Camelle. De feito, eu compatibilizo a actividade na Coruña que a actividade en Camelle. Eu en Camelle teño despacho, teño clientes e fago os meus traballos. Sí que é certo que a maior parte do tempo e a maior parte dos días e dos traballos os teño na Coruña. Eso non me impide nin me quita que eu atenda a uns clientes aquí en Camelle e acuda, por exemplo, con habitualidade ao Xusgado de Corcubión. Entón, a pregunta sería, para estar aquí a tempo completo, non necesitar ir a Coruña, que sería necesario? Bueno, principalmente un montón de demanda, non? Se eu tuvese infinitos clientes, pois ao mellor plantearíame vivir e traballar únicamente aquí. Aquí hai menos población, en consecuencia, menos clientela. Tampouco temos tantos servicios como podemos ter na Coruña, nin tantas facilidades. Eu compatibilizo porque agora tamén me interesa estar tamén na Coruña, estou empezando, entonces quero empezar na Coruña, traballar con compañeiros, con todo tipo de clientes, e evidentemente tamén traballar aquí, sabes? Pero agora, no momento no que estou, non me planteo vir para Camelle e traballar única e exclusivamente aquí. Sí, porque iso tamén un pouco que nos falabas outro día, o tema do bufete, como funciona a súa dinámica. Claro, eu estou empezando, eu teño 1 ano e medio de experiencia, imagínate, é moi pouco para unha profesión así. Eu necesito compartir conocementos con outros profesionales que teñan moitísima máis experiencia para eu enriquecerme da profesión e de como facer, porque era o que falábamos o primeiro día, unha cousa é o que estudiamos e outra cousa é despois como se leva a cabo a profesión. A veces non ten nada que ver ca realidade o que estudiamos na facultad. Sempre hai trucos e cousas que che pode dicir a persona que ten máis experiencia, claro. Claro, entonces eu agora no momento no que estou sí que é certo que me interesa máis compatibilizar Coruña con Camelle, pero bueno, se a pregunta é que necesitaría para estar aquí sería que todo o mundo me necesitase a mí. Claro. Bueno, eu acabo de mollar. No, xa. Ti ainda estás ben, que ainda sabes nadar, eu non, Así que vamos de aquí e vamos a un sitio máis tranquilo. Vale, vamos nun ambiente máis seguro, sobre todo para a miña vida. Entón, podemos facer as preguntas. Vexo que me estás falando de ter clientes e de máis. Non che parece que hai veces que, ao mellor, non só co teu, sino con outros servicios ou outras cousas, que hai veces que temos cousas aquí que nos poden solucionar o problema e, sin embargo, marchamos fora a Coruña a comprar ou Amazon ahora ou demais. Sí, a veces imos demasiado lonxe buscando cousas que temos realmente aquí. A min, mira, tamén pasando estes meses, por exemplo, co Camiño dos Faros, non? Que era unha ruta que eu nunca fixera antes, empecé a facer por desconectar e por tal, e realmente descubrín que temos paisajes e sitios increíbles na nosa costa, aos que eu non iría nunca se non fixera esta ruta.
pasa un pouco o mismo co tema dos servicios, dos profesionales. A veces imos demasiado longe, o que dis ti, pois, se ti eres de Camelle, ou de Arou, ou de algún pueblo da volta, pois igual vas a Coruña a buscar un abogado ou outro profesional, tendo aquí talento como pode ser pois ti, ou outros compañeiros, e dis ti, bueno, pois eu creo que debemos mirar un pouco tamén por nós, ao fin e ao cabo, quen vai mirar... Claro, eso é o que me refiero, non? Quizás o mellor xa intentar mirar máis hacia aquí e non queixarnos, senón intentar buscar as respostas aquí. Sí, é máis que buscar as respostas, potenciar todo o que temos, porque aquí temos, a parte do entorno, que é increíble, talento, profesionales, xente que é super válida e que pode prestar uns servicios ou bueno, unha venta de produtos maravillosa. Bueno, aquí temos produtos o marisco, o peixe, temos restaurantes maravillosos, temos playas maravillosas, e temos, bueno, o que falamos, non? Un potencial tremendo que somos nós, creo que somos nós quen debemos de potenciar. Pois xa falamos un pouco dos clientes, falamos da abogacía. Antes de acabar este apartado, me gustaría facerche unha pregunta que estou tamén planteando un pouquiño a outros entrevistados, que é o tema da competitividade, de como ves o ambiente en estes momentos dentro do teu sector, se vos afecta internet, de ser así, como? Vale, efectivamente afectanos a competitividade no noso sector. Hai moitísima competitividade, moitísima. En ocasións pode ser hasta prejudicial para nós, porque se estarían facendo traballos de moitísima responsabilidade, moitísimas horas, por precios que considero inxustos e non merecidos. Vale, pero creo que o problema de competitividade que temos no noso sector hai no ahora mismo en moitísimas outras profesións. E a alternativa solo é pois traballar do mellor xeito posible, esforzarse ao máximo e luchar porque se sean os clientes os que nos escollan a nós. Claro, eu que me refería un pouco a eso, a esa baixada de precios, a veces. Che parece que estáse perdendo un pouquiño a perspectiva sobre o que é realmente a competitividade e para o que sirve. Claro, realmente, o que comentas ti, hasta certo punto pode ser positivo, pero se nos pasamos pode ser prejudicial. Claro, eso, se hai unha excesiva competitividade e unha decaída dos precios, é o que che comentaba. Eso implica que se fajan traballos de moitísima responsabilidade e moitísimo esfuerzo por unha retribución mínima e absurda. Entonces, isto é como a todo, non? Eu creo que hai que buscar o punto medio e o equilibrio. Se nos pasamos de competitivos, temos un problema, pero ao mesmo tempo, se non somos competitivos e luchamos entre nós, pois tampouco lle estamos ofrecendo ao cliente o mellor produto ou o mellor servicio, no meu caso. Vale, pois xa chegamos á parte final do programa. Aquí, pois, as preguntas xa non che dou máis caña, xa máis tranquiliño todo, xa falar un pouquiño, pois, do futuro e de como che gustaría sentirte. Que esa é a primeira pregunta. De aquí a un par de anos, cal sería, pois, o que dis ti, gustaríame estar nesta situación? Gustaríame que fora así as cousas? Bueno, pois a verdade, aquí a un par de anos encantaríame seguir exercendo a profesión, seguir collendo experiencia. Será, non? Bueno, a min é o que me gustaría. Especializarme, formarme e bueno, dedicarlle tempo tamén a estudio de outras materias que ao mellor non son directamente
do ámbito jurídico, pero si me poden complementar e sumar a miña profesión. Vale, pero para ser específicos, si tuveras carta blanca, é dicir, todo o que ti quixeras, como te verías? Se tuvese carta blanca, vale, pois eu veríame exercendo a abogacía, co meu propio despacho, ser a miña propia jefa e ter os meus clientes de confianza. E poder elegir, poder elegir que asuntos tratar, efectivamente, coller máis ben temas nos que se trate a miña especialidade e dedicarlle moitísimo tempo. Tamén, claro, para isto é necesario unha estabilidade económica. Para dedicarlle moitísimo tempo a un asunto é necesario que sea ben remunerado e, en consecuencia, que che permita unha estabilidade. Vale, pois a última xa para acabar sería, aproveitando un pouquiño que ti estás empezando nesto de ser autónomo, traballar pola túa conta, pois a ver se lle poderías dar algún consello ou animar a xente a que seguir este camiño que estás tomando ti. Bueno, eu animo a todo o mundo a que intente cumplir os seus soños, non? Eu, polo menos, intento. Se ti realmente a túa prioridade é abrir un negocio ou un despacho profesional e o teu soño foi ese desde un principio, pois eu animo a que o intenten. Que pode salir mal? Pode salir mal, pero traballar por conta allea tamén pode salir mal. E ao mesmo tempo, tamén digo, non todo son cousas negativas, tamén ten un montón de cousas positivas. Ambas caras do traballador, tanto o traballador por conta propia como o traballador por conta allea, non? Eu sempre me quedo cas anécdotas de que che din ai, Lucía, que suerte, eres a tua propia jefa, tal. Bueno, suerte se o intentas ver desde esa perspectiva, pero ao mesmo tempo tamén tens moitísima responsabilidade, moitísimas horas de traballo, moitísimo tempo invertido xa non só no traballo en sí, senón en preparar, imagínate o despacho, os impuestos, as facturas, os clientes. É moitísimo tempo o que invirtes. Tamén é moitísima a satisfacción que recibes cando... Ao final é teu, non? Claro, exacto, ao final é o teu negocio. Isto trasládase a, imagínate, a unha tienda, a calquer tipo de negocio. A veces os traballadores por conta allea teñen moitas cousas positivas, pero tamén teñen moitas cousas negativas. Bueno, digamos negativas. Si, a ver, todo ten as súas os pros e os contras. Claro, eu creo que ambas caras da profesión, tanto por conta allea como por conta propia, teñen pros e contras. Entonces, a persona debe valorar que é o que realmente quere. Pero isto xa é un pouco filosófico, esas son temas que, bueno, eu creo que todo o mundo debería intentalo. Está ben, non? Ao final, vivimos en pueblos pequenos e a pregunta vai un pouco en torno a eso, porque hai veces que ao mellor non hai tanto traballo, pero quizás aí se pode haber a posibilidade de iniciar ti o teu propio negocio e cubrir ese nicho de mercado. Efectivamente, sí, e de feito, a veces somos nós mesmos os que queremos que haxa servicios e comercios no local. Claro, que é o que falábamos antes, que a veces marchamos lesos cando temos aquí ou o que sea. Claro, a veces imos comer fora, por poñer un exemplo, ou viaxar e ver sitios, cando podemos ao mellor quedar en Camelle, comer unha mariscada estupenda. Claro, para iso é necesario que abren un local donde se oferte marisco. Se hai unha persona que lle gustaría facer isto, eu animo a todo o mundo a iniciarse e a lanzarse a piscina. Eu son Lucía Baña, son de Camelle, son abogada e eu son camariña.